se non vai seguir mandando mensajes, Esa yo dixen, que xa tiñamos que moitas grandes por afirmación. Bueno, pois ahora volveu a mandar outra vez. Estas costaban uns 900 e pico euros, sobre 1000 con IVA, e este costaban a mesma calidad, de 2.000, andaban casi 3.000 euros, todo o mismo. Bueno, por envíoche e contestas outra vez. Hola. Para vos. El 12 de agosto tenemos unas Buenos días. Teño que na hora, pero só para xa que mandei o presuposto da fase 1. Xa falei onte con Adrián do Interno. Bueno, bons días a todas e a todos. Vamos a empezar este pleno extraordinario e urxente co punto primeiro, ratificación da urxencia da convocatoria. Creo, non me acordo como xa lle expliquei ás portavoces. Isto é debido a que, bueno, polos plazos que temos tanto para firmar ou asinar o convenio coa Xunta de Galicia como para presentar na Diputación da Coruña ao ser un convenio a 3 partes, sobre todo nos surxen máis da Xunta para leválo xa canto antes ao Consello da Xunta, por iso a urxencia. Votamos a urxencia, votos a favor da urxencia. Unanimidade, moitas gracias. A solicitude da subvención nominativa mediante o convenio de colaboración entre a Consellería de Emprego, Comercio e Migración, a Diputación Provincial da Coruña e o Concello de Ames para a construción do mercado municipal de Bertamiráns. Ten a palabra a conselleira Ana Paz. Bos días a todos e a todas. O futuro mercado municipal de Ames estará situado en dúas parcelas próximas á Avenida da Peregrina en Bertamiráns. Unha delas é a parcela onde está situada a Casa Barbazán, situada na esquina da Avenida da Peregrina coa travesía de Lodeiro. E a outra é a parcela onde está situado o aparcadeiro da Telleira e a superficie do ámbito total de actuación é de 4.431 metros cuadrados. Neste ámbito, diferencianse o espazo destinado ao aparcamento na actualidade cunha superficie de 3.303 metros cuadrados e máis a parcela onde se atopa a Casa Barbazán e un hórreo que conta cunha superficie de 1.128 metros cuadrados.
O Concello de Ames propón aprobar a presentación dunha solicitude dunha subvención nominativa mediante convenio de colaboración de 2 millóns de euros á Xunta de Galicia e a Deputación da Coruña para o cofinanciamento do novo mercado municipal de Bertamiráns. Esta actuación forma parte do proxecto Conecta Ames, enmarcado no Plan FEDER 2021-2027, cun orzamento total de 3.203.003,90 céntimos IVA incluído. O acordo busca formalizar este convenio de colaboración entre as tres administracións. No convenio recóllense a distribución do financiamento en tres anualidades do xeito seguido. 2026, total 600.000 euros. Consellería, 200.000, Deputación 0 e Concello, 400.000 euros. 2027, total 1.200.000 euros. Consellería, 200.000, Deputación, 400.000 e Concello, 600.000. 2028, total 1.493.003,90 céntimos. Consellería, 600.000, Deputación, 600.000 e Concello, 293.003,90 céntimos. A Consellería aportaría 1 millón de euros, a Deputación outro 1 millón de euros e o Concello aporta 1.293.003,90 céntimos. Queríalle agradecer a colaboración da Xunta de Galicia e a Diputación, pero da Xunta en especial o Director Xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, que é con que temos a comunicación. Moi ben, abrimos unha primeira quenda de intervención. Señora Feijóo. Bueno, bo día a todos e a todas. Como ben explicou a concelleira, o asunto que traen hoxe a este pleno é a aprobación da solicitude dunha subvención nominativa mediante un convenio entre a Xunta de Galicia, a Diputación da Coruña e o Concello de Ames para financiar a construción do mercado municipal de Bertamiráns, un proxecto cun orzamento total de 3.293.003,90 euros, dos que 1 millón sería achegado pola Xunta, outro 1 millón pola Diputación e o resto sería aportado polo Concello. Así figura tanto no borrador do convenio como na proposta que hoxe se somete á aprobación deste pleno. Este mercado forma parte, como ben explicou tamén a concelleira, do Plan de Actuación Integrado Conecta Ames, un plan que prevé mobilizar alrededor duns 11 millóns de euros no noso Concello a través de 4 grandes proxectos financiados nun 60% con fondos europeos. Neste caso concreto, o mercado municipal está concebido como a peza central dunha estrategia alimentaria integral de quilómetro cero, complementada cun banco de terras para a produción ecolóxica, a integración co entorno e accións de apoio aos produtores locais. Sobre o papel, a verdade é que non o podemos negar, é un proxecto moi atractivo, un proxecto alineado cas obxectivos da Axenda 2030, ca sustentabilidade e ca promoción do produto local. Iso, a verdade é que non se pode negar. Xa o dixemos, pero tamén é certo que este proxecto non naceu do consenso político. Xa o dixemos cando se aprobou o Plan Edil. Desde Espazo Común botamos en falta un verdadeiro proceso de participación de toda a corporación. Convocouse un pleno extraordinario para aprobar un documento xa pechado que nunca se nos deu a oportunidade de participar na definición dos proxectos nin de facer achegas antes da súa presentación. É certo que son proxectos que estaban recollidos na Axenda Urbana e podemos decir que esta contou cun proceso participativo. Pero isto non pode servir de excusa para excluir os grupos da oposición da elaboración dun plan estratégico que pretende marcar o futuro do noso Concello durante os próximos anos. Se realmente se quería construir un proxecto de Concello e non un proxecto de goberno, o lóxico sería ter contado con todos desde o principio ou, cando menos, trasladarnos un borrador sobre o que poidésemos traballar. Quizáis, de ser así, hoxe estaríamos falando deste mercado ou quizáis estaríamos falando de outras prioridades. Porque, ao final, este non é un proxecto da corporación, é un proxecto do goberno socialista. E isto condiciona tamén a nosa posición. Dende Espazo Común sempre defendemos a cooperación entre administracións. Nun concello, ademais, como o noso, é imprescindible buscar financiamento de outras institucións para facer realidade investimentos importantes. Por eso, queremos deixar claro que non cuestionamos a fórmula de colaboración institucional, ao contrario, é que nos parece a vía adecuada. O que si cuestionamos é a prioridade política do proxecto. Porque seguimos sin saber se detrás desta proposta existe un estudio serio de necesidade e de viabilidade económica e comercial. Preguntámonos se realmente existe unha demanda real para un mercado municipal destas características, se é sostible un investimento superior aos 3 millóns de euros co tecido comercial
e alimentario que xa existe en Ames. Se hai un estudio que garanta que este equipamento terá actividade suficiente para poder cumprir os obxectivos cos que se presenta. E, ademais, incluso nos preguntamos se a medida 2.5 para impulsar a rede de mercados excelentes de Galicia, aprobado polo Consello da Xunta, e que vostedes poñen como base para a financiación deste proxecto por parte da Xunta, encaixa realmente ca construción ou son medidas destinadas a un mercado xa existente. Como lles decía, sobre o papel, pois pode parecer unha boa idea, pero unha boa idea non sempre é un bo investimento público. Tamén nos chama a atención que hoxe se somete a aprobación esta solicitude de subvención. Entendemos, según o informe de Secretaría, que este é o procedimento xurídico adecuado e posteriormente deberá aprobarse o convenio definitivo, acompañado da correspondiente memoria xustificativa. Quizais sexa un cambio na forma de tramitar este tipo de expedientes, porque en outras ocasións este trámite previo non pasou polo pleno do Concello. En calquera caso, o fondo da cuestión pois sigue sendo o mesmo. Estamos diante dun proxecto que non foi consensuado, respecto do cual nos abstivemos cando se aprobou o plan edil e que continúa xerándonos importantes dúbidas. Polo tanto, por responsabilidade, pois non imos poñer obstáculos á solicitude desta posible vía de financiamento externo, pero tampouco podemos apoiar políticamente un proxecto no que non participamos, que non compartimos plenamente nas súas prioridades e, sobre todo, o que seguimos tendo varias reservas. Porque se hoxe temos a oportunidade de reclamar financiamento á Xunta e á Diputación, dende Espazo Común pensamos que existen outras actuacións moito máis urxentes e necesarias para Ames. Pensamos, por exemplo, nun centro de día para as persoas maiores, nunha residencia pública de proximidade ou, cando menos, no concerto de prazas residenciais públicas, na ampliación do centro de saúde de Bertamiráns, na mellora e ampliación das infraestructuras educativas ou noutras necesidades que afectan directamente a calidade dos veciños e vecinas. Estas serían, ao noso xuízo, as prioridades que deberían liderar a demanda de financiamento de outras institucións ou de outras administracións. Por iso, desde Espacio Común, mantemos unha postura coherente ca que xa defendemos cando se aprobou o Plan Edil. Non votaremos en contra porque creemos, como dixen antes, na cooperación institucional e non queremos impedir que o Concello poida optar a financiamento externo, pero tampouco podemos votar a favor dun proxecto que non compartimos na súa forma de nacer ni nas prioridades que representa. Por lo tanto, o noso voto será de abstención. Moitas grazas. Moitas gracias por parte do señor Espinosa. Bo día a todos e a todas. Tras a pleno unha solicitude de subvención nominativa articulada a través dun convenio con colaboración tripartito entre a Consellería de Emprego, a Deputación Provincial da Coruña e o Concello de Ames para dar soporte financeiro e administrativo á execución do proxecto de construción do mercado municipal de Bertamiráns. Sobre esta solicitude temos unha serie de consideracións a expoñer. Primeiro, traese a pleno un asunto desta relevancia. Lembremos que son máis de 3 millóns de euros de orzamento, con obrigas financeiras que van máis alá do actual mandato, mediante unha convocatoria extraordinaria urxente, sen facilitar tempo suficiente para un estudo riguroso da documentación. A documentación foi remitida á oposición con escasa antelación, como sempre, e sen que existise comisión informativa previa que dificulta un adecuado control político. O proxecto leva anos sendo anunciado polo Goberno municipal, sen avances significativos, polo que consideramos moi pouca justificada a urxencia coa que agora se pretende aprobar este trámite. O que si se fai ben e a tempo é a promoción publicitaria. 2 de marzo de 2023, presentación do anteproxecto do Mercado Municipal de Ames. 11 de xaneiro de 2024, aprobación da adxudicación do contrato de redacción do proxecto básico e de execución para a construción do Mercado Municipal de Abastos de Ames. 25 de febreiro de 2025, o Pleno aproba o Plan de Actuación Conecta Ames, onde vai incluído o mercado. 24 de novembro de 2025, nota de prensa. A Deputación da Coruña apoia o proxecto do Mercado Municipal de Ames coa chega d'1 millón de euros. 15 de xullo de 2026, hoxe, que imaginamos que quitarán outra, nota de prensa de que o Pleno aproba a solicitude dunha subvención nominativa para sufragar a construción do futuro Mercado Municipal de Abastos. Despois, concretamente, sobre o financiamento da achega municipal e sobre o impacto deste investimento, no BDG de Ames temos importantes dúbidas sobre a viabilidade económica do proxecto e o impacto que terá nas contas municipais. A documentación non explica con suficiente detalle como prevé o Concello financiar a súa achega ao investimento. En todo caso, este compromiso económico, que se estenderá durante varios exercicios, como dixen,
pode condicionar a capacidade municipal para cometer outras actuacións prioritarias ou obrigar a reducir investimentos noutros servizos públicos. A nosa dúbida principal nesse aspecto é: será preciso recorrer ao endebedamento mediante crédito? Ben certo é que o proxecto pode constituir unha oportunidade para dinamizar o comercio e favorecer os circuitos curtos de comercialización, pero coa información disponible neste momento non existen garantías suficientes para avaliar os impactos real, xa que, primeiro, que non saibamos novo diálogo co comercio local do ramo, e dous, como apuntou a compañeira, tampouco houve un estudo de impacto económico no comercio local, algo que desde o BNG de Ames consideramos imprescindible ante a importancia do orzamento desta actuación. Por todo isto, a pesar de ser un proxecto incluído na senda urbana na que tomamos parte desde o primeiro momento e a pesar de que nos parece que era un proxecto prometedor, pouco a pouco, a falta de información e de transparencia, a utilización electoralista de proxectos que estaban prácticamente consensuados coa oposición, e a lentitude de desorganización de certos proxectos que nos entendemos cruciais para o Concello, ben polo seu importe orzamentario, ben pola súa importancia estratégica, como este mesmo, o Centro Multifuncional do Milladoiro, a mesma humanización do Milladoiro, etc., etc., todo isto vai nos desenganchando do apoio a estes outros proxectos e anunciamos a nosa abstención crítica. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Bos días a todos e a todas. Un momentito, aquí están os micros mal. Digo para despois para as actas, porque salía o... Nada, sigue, perdón, Oliva. Bos días a todos e a todas. Desde o noso grupo queremos deixar claro que compartimos a idea de dotar a Bertamiráns dunha infraestructura que impulse o comercio local e os produtos de proximidade. Como todos ben sabemos, é un proxecto positivo para Ames, pero tamén creemos que un investimento desta envergadura de máis de 3,2 millóns de euros pois merece unha maior explicación e planificación. Hoxe, trásenos, como ben dixeron os meus compañeiros e a concelleira, unha solicitude de subvención baseada nun borrador de convenio entre a Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o Concello. Tres administracións de distintas cores políticas que se tenden en beneficio dos veciños e veciñas de Ames. Gustaríame resaltar que seguimos sen coñecer aspectos importantes como son a viabilidade futura do mercado, o modelo de xestión, os custes de mantemento ou as garantías de que non recaerán máis cargas económicas sobre as arcas municipais. Valoramos positivamente que se busque financiamento da Xunta de Galicia, da Deputación, xa que isto supón reducir o esforzo económico do Concello. De feito, a Xunta de Galicia, gobernada por Partido Popular, segundo o borrador do convenio, xa ten nos seus orzamentos unha partida orzamentaria reservada para este investimento. Esperemos que a Deputación da Coruña, gobernada polo Partido Socialista e o BNG, faga os deberes e inclúa tamén esta actuación nos orzamentos do ano que ven, para que o proxecto conte con financiamento comprometido por parte de todas as administracións. E non nos esquezamos tampouco do Concello de Ames, porque dos 400.000 euros que lle corresponde esta anualidade tampouco temos ningún só euro, porque estamos pendentes de que o Goberno licite o préstamo para sufragalo. Non obstante, consideramos que antes de asumir compromisos desta magnitude debería existir unha información máis completa. Por responsabilidade, imos a votar a favor dun proxecto que vai ser beneficioso para os veciños e veciñas de Bertamiráns e, por suposto, de Ames, e que, ademais, busca captar 2 millóns de euros doutras administracións. Agora ben, esperamos que este proxecto non se converta nun novo centro multifuncional que acumule múltiples sobrecustes e retrasos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira. Sí, nada, decirlle a Luisa que estamos traballando en máis proxectos que van a ser beneficiosos pos veciños e veciñas de Ames. O señor Espinosa debería saber que os trámites levan o seu tempo, igual que a redacción do proxecto, igual que falar ca Diputación e ca Xunta po financiamento tamén. O do crédito veu ao pleno dos orzamentos, igual non estaba ese día no pleno. Si, temos diálogo co comercio e ca hostelería de Ames.
Nada, Oliva, con esta redacción do proxecto e convenio, sí que a Xunta e a Diputación vanse comprometer a que teñan o crédito para estes 3 anos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos segunda quenda. Nada, simplemente incidir en que creemos na cooperación institucional, pero insistimos en que non podemos votar a favor dun proxecto que non compartimos nin na súa forma de nacer, como comentei antes, nin nas prioridades que representa. Me parece moi ben que estén traballando en outros proxectos, pero o que hoxe traemos a este pleno é precisamente o da financiación para a creación dun mercado municipal. Un mercado municipal que, volvo a decir, pois xera moitísimas dudas e ni siquiera non se nos responderon. Xa non vou a falar do que comentou o compañeiro Alexandre de esta premura en traer as cousas aos plenos sin pasar por comisións informativas e dándonos a documentación a última hora, porque xa ven sendo un típico e un tópico deste goberno. Pero sí quero seguir insistindo nas dúbidas que xera este proxecto, como que, por exemplo, o Concello aínda non ten consignada a partida económica e, volvo a insistir, non hai ningún estudio de necesidade nin de viabilidade que nos vaya, que nos aporte as garantías de que esta infraestructura é necesaria para o noso Concello e, sobre todo, que vai ser unha infraestructura viable e que vai reportar algún beneficio ao Concello e nada nos indica que non vai ser outra infraestructura que quedará aí no olvido e, ao mellor, reconvertida en sabe Dios o que. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Espinoso. Ben, sobre o diálogo co comercio local, estou como a Valentía na mili, se le supone. Pero nos falamos dun informe concreto que diga, por exemplo, cantos comercios locais están interesados en situarse na Plaza de Abastos. Obrigado. Señora Agra. Bueno, moi ben, moitas gracias. Cedeme a palabra a conselleira, ainda que tiña tamén outro turno. Simplemente explicarlle dúas cousas que me extraña a verdade que o comente por parte do BNG, que como se vai a financiar e que este financiamento está afectando a medio plazo aos orzamentos do Concello. Me imagino que sabe vostede que este proxecto forma parte dun plan europeo, dun plan que se chama EDIL, onde nos concederon 11 millóns de euros. Deses 11 millóns de euros que nos concederon, nós temos que poñer o 40%. Me imagino que iso que o sabe. Dese 40%, así que o son de letras, son 4 millóns redondeando. Desos 4 millóns que ten que poñer o Concello, se está forrando 2 millóns con isto, co cal vai a ter que poñer 2 solo. Porque estas administracións xa van a aportar 2 millóns, co cal aforramos 2 millóns de euros. Vamos, creo que é unha xestión bastante boa, creo. Ao mellor vostedes coinciden que non, porque como todo é negativo e todo está mal feito, isto, como dixeron vostedes, é un proxecto que se leva traballando moito tempo, un proxecto que está falado, explicado, debatido, incluso públicamente fai tempo xa. Creo que se lle olvidou esa nota de prensa, revise, porque xa hai unha nota de prensa onde nos reunimos cos comerciantes de Ames e se lle explica este proxecto, co cal coinciden e están de acordo porque, como a nós, coinciden en que é bo para dinamizar a economía e o comercio local, igual que se fai noutros sitios de Galicia e de España, pero de Galicia podelle poñer algún caso da Redonda, que seguramente coñecen, se queres digo, se non miramos, Boiro, Padrón. Xa non vou ir a Santiago, que a Plaza de Abastos de Santiago é o segundo lugar máis visitado de Santiago, lóxicamente non nos vamos a comparar con eles, pero hai moitos sitios que teñen mercado municipal e funciona ben, e funciona a economía local e funciona o comercio local. Eu entendo que queiran quitarlle mérito a calquer cousa que faga este goberno, que queiran desacreditar calquer acción ou actividade que faga este goberno, pero que si lle digo que aquí o que se consigue hoxe é un aforro de 2 millóns de euros, un aforro de 2 millóns de euros que iba a ter que poñer este goberno ou que veñan dispois para a DUSI, para o plan EDIL, e o que se está conseguindo é un aforro de 2 millóns de euros, gracias a unha xestión que se leva facendo con dúas administracións distintas, onde vamos a conseguir firmar un convenio a 3, algo que non é moi común, Xunta de Galicia, Diputación da Coruña e Concello de Ames, co cal creo que nesta vez a xestión é bastante boa. Igual outras non. Moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor.
Abstencións? Pois moi ben, moitas gracias, damos por rematado o pleno.